informes de intervención de la Tesorería relativos ao cumprimento dos requisitos exigidos para esta norma e prelación establecido no artículo 5.2 da presente norma, visto de conformidade co establecido no artículo 9.1 do Real Decreto de Lei 8/2011, a solicitude de endeudamento lle corresponde ao Pleno da Coruña. Propóse o Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, solicitar que polo Instituto de Crédito Oficial se acepte a petición da concertación da operación de endeudamento para a cancelación das obrigas recoñecidas, vencidas, líquidas e exigibles pendentes de pago, por un importe acumulado de 682.536,35 que se relacionan no cadro anexo. Segundo, remitir toda a documentación necesaria ao Instituto de Crédito Oficial aos efectos oportunos. E terceiro e último, facultar o alcalde para a firma dos cantos documentos eses precisos para facer efectivos estes acordos. Simplemente decir, non sei se porque a cantidade que vos estou lendo hubo unha modificación por parte de intervención, son 682.536,35, non sei se vos pasou porque hubo unha factura que se duplicaba, que era de Maderas Cobres SL por valor de 72,85 euros, e había outra de Construcciones Varela e Viamor que estaba fraccionado o pago e o ICO non permite os pagos parciais das facturas. Por tanto, elimínanse esas dúas facturas e métense 5 facturas que son, non sei se realmente vos pasaron ese dato de intervención porque nos pasaron a última hora da mañá. Entón métese Obras e Servicios Fernandos SL, unha factura de 2.311,74 céntimos, métese outra factura de Obras e Servicios e Fernandos SL de 1.868,30, métese outra factura de Riobó San Luis Bensamín de 3.000 euros, unha factura de HPC Ibérica S.A. de 1.990,56 euros, Instalaciones Artísticas Iván S.L. de 5.684,0 euros e tamén outra de Prevención de Riscos Laborales de 1.261. A diferencia que había co escrito que nos presentaron o Departamento de Intervención é de 1.305 euros que foi eu. Supoño que cando me pasou a mí que pasaría aos demais grupos, non sei se pasou ou non, pero que sepades que hai unha diferencia da primeira documentación que nos pasaron de 1.305 euros con 82 céntimos. Eso é máis ou menos o que tiñamos previsto. Paso entonces a palabra ao concejal de Facenda, a José Freire, para despois os demais grupos que poderán dar todos a súa opinión por respecto. Ten a palabra, señor. El plan INCO nos parece un buen instrumento para pagar autónomos y pequeñas y medianas empresas. El Concello tiene la obligación de ayudar a estas empresas que hicieron el trabajo y pagaron sus correspondientes importes por esas facturas emitidas, sus correspondientes impuestos. Y estamos hablando de facturas del año 2007, 2008 y 2009. Si estos señores solicitan cobrar la deuda judicialmente, como muchos ya lo hicieron, al Concello le supondría un interés adicional del 8,25% por la ley de morosidad. El ICO nos pone en nuestras manos el ayudar a estas pequeñas y medianas empresas y no tenemos más nada. Los informes negativos que habla el señor Víctor, ustedes pidieron en el año 2009 un millón de euros al ICO y también los informes fueron totalmente negativos. Sí, alcalde, alguna apelación. ¿Alguna apelación? ¿Alguna apelación? Sí, levantó la mano antes. Levantó la mano antes. O sea, sí, fue.
Ben, ademais vou ser bastante breve. Como antes sinalou o concelleiro do PSOE, hai un informe da intervención e da tesorería municipal que no seu punto 10º é claro, rotundo, non é que lles impida concertar a operación que queiran, ou que queira o pleno, pero, sin embargo, advirte dunha situación bastante real que se vai dar para o ano que ven, e que, desde o punto de vista do BNG, sería unha verdadeira responsabilidade, por tanto, poñer o Concello nesa situación probable. Advirte o informe da intervención e da tesorería que a aprobación desta liña de crédito implicaría romper o plan de saneamento que se aprobou. Dixo, efectivamente, vostede moi ben, aprobámoslo nós, porque nese caso o Partido Popular non apoiou para nada a postura que propoñía o goberno, non aprobou aquel plan de saneamento, e ese plan de saneamento foi aprobado, foi elaborado de acordo coa intervención municipal e analizando as posibilidades realistas de ingresos e, polo tanto, as posibilidades de gasto desde o ano 2010 ao ano 2015, é dicir, o período que debería ocupar ese plan de saneamento. O plan de saneamento elaborouse precisamente para facer frente a estas situacións, a unha situación de falta de liquidez que xa daquela, digamos, que ia a agravarse nos próximos anos, é unha situación de crise en que digamos, comprobar como se reducían, nese ano se reduciron drásticamente os ingresos do Estado. Nese panorama era previsible que ocorrese o que está ocorrendo, que ven ocorrendo aproximadamente desde o ano 2009. Unha forte carencia de liquidez para poder facer frente ás obrigas municipais e, por tanto, que era necesario apretarse o cinto. No caso do Concello de Moaña, iso sumábase a un déficit estructural que ven desde hai moitísimos anos. E, por tanto, na situación, tal como habíamos no ano 2019, estábamos en condicións con presupostos severos, ingresos axustados e un gasto axustado a eses ingresos, podíamos pasar esta situación de falta de liquidez, facer frente ás obrigas mínimamente e, ademais, comprometer unha situación para o ano 2015 de mellora notable do que é o noso déficit. Así, máis ou menos, se foi desenvolvendo a situación nestes anos. Neste momento, o resto dos concellos, a inmensa maioría dos concellos do noso tamaño, están nunha situación parecida á do Concello de Moaña. Están nunha situación parecida. Tivesen antes déficit estructural ou non tivesen un déficit estructural. Están todos nunha situación parecida. Aquel plan de saneamento prevía non acudir de novo ao crédito. E así se fixo. Desde o ano 2009, desde antes xa, desde o ano 2006, non se tiña acudido ao endeudamento para facer frente aos gastos, aos investimentos do Concello. Fíxose excepcionalmente no ano 2009 e co compromiso dese plan de saneamento de non volver a facelo. Así foi que dunha débeda financeira que encontramos no ano 2003, que era o 90% aproximadamente do que eran os ingresos do Concello de Moaña, pasouse a fins deste ano 2010 a estar rondando o 45%. E ata hai mes e medio, estábamos cerca do 35% de endeudamento, cando se permite aos concellos o 110% de endeudamento. 35% frente a 110%. Entón, advirte a tesoureira, advirte a interventora que este compromiso
de crédito por 700, non son 682, son 682 máis 90.000 euros de intereses, aproximadamente 772.000 euros, aproximadamente, rompe totalmente con ese plan de saneamento. Por qué? Porque obriga nos gastos financeiros, nos gastos de devolución de débeda, nos próximos 3 anos, a incrementar anualmente as partidas de gasto en 260.000 euros. Teríamos que pagar, o Concello de Maña, 260.000 euros máis. Advertínlle xa na comisión informativa onde dictaminamos o presuposto que están vostedes manexando neste ano está pensado para este ano, para a débeda que había que devolver este ano. Recolle toda a débeda que hai que devolver este ano. Pero no ano 2012, se non hai novo presuposto, haberá aproximadamente uns 60-70.000 euros de descuberto no crédito destinado á devolución de débeda, á devolución de créditos. Se lle suman vostedes 260.000 euros, están iniciando o ano xa o presuposto prorrogado e un descuberto na partida de devolución de débeda de aproximadamente 350.000 euros. Quere dicir, ás alturas do día de hoxe, 27 de outubro de 2011, o Concello de Maña formalmente non pode devolver este crédito. Non ten garantía ninguna de que vai devolver este crédito. O máis probable é que tivese que retirarse as cantidades que ten que abonar o Concello de Moaña, tivese que retiralas do PIE, dos ingresos do Estado. En segundo lugar, os presupostos axustanse á tesourería. É dicir, a tesourería, máis ou menos, con pequenas altas baixas, segue os movimentos que se indican no orzamento. Aínda que por ano que ven é factible, é posible un incremento de ingresos, será un incremento de ingresos que dependerá se aumentan a participación de ingresos do Estado e das posibilidades de recaudación propia que se incrementarán, dificilmente nesas circunstancias poderán tamén, por razóns de liquidez, devolver este crédito. Por lo tanto, simplemente estamos dándolle unha patada ao balón e mandando desde unha portería a outra. Pero o balón sigue aí. Efectivamente, temos un problema de devolución, de pago de facturas por falta de liquidez. Pero para iso, ustedes que están neste momento, nós que estivemos antes, que estea despois, só ten un camiño, que é intentar incrementar os ingresos, mellorar a efectividade na recadación e a xustiza na recadación, ao mesmo tempo limitar o gasto e conseguir que se incremente a liquidez do Concello. Ustedes levan vivindo estes meses unha situación bastante mellor de liquidez da que tivemos que vivir o goberno anterior no ano 2009 ou no ano 2009. Está claro que neste salón de plenos hai moitísima xente que sabe da liquidez do Concello, da tesorería municipal. Estou abrumado. De todos modos, o que máis sabe neste caso, creo que o Concelleiro de Facenda pode comprobar estes datos. Cales foron os ingresos e a situación de tesorería mes a mes no ano 2010. E reitero, están nunha mellor situación de liquidez do que estivemos. E esperamos que estea nunha mellor situación de liquidez para o ano que ven. E esa situación de liquidez vai repercutir en que poidan pagar as facturas precisamente destas que vimos falando. Estas facturas pequenas de 70, 80, 150 euros, outras de 600 euros, de 700 euros, que moitas veces están aí simplemente porque non foron reclamadas, pero que poderían ter vostedes pagado. Porque tamén sabe o Concelleiro de Facenda que nos últimos 4 meses e medio cuidaron vostedes, a parte dos pagos obrigatorios, facer pagos por bastante máis de medio millón de euros. Puderon, pero estas non as meteron. Están pedindo 680. O Concello manexa aproximadamente cada mes, e compre sabelo, aproximadamente, sumando un mes con outro, alrededor de 550.000 euros. Efectivamente, unha cantidad importante deses son gastos obrigatorios.
fixos que sabes a onde van destinados. Pero ten certa capacidade de devolución. Ora ben, é criterio do goberno que nós vamos respetalo, nós aí non imos metelos a quen paga, se estas ou outras. Se paga do 2011 porque lle interesa, porque necesita, do ano 2010 ou do ano 2007. Iso é un criterio do goberno municipal no que nós non imos meternos. Se hai urxencia de facer pagos, creo que o goberno municipal sabe que hai outros mecanismos. E vostede que se todas as empresas fosen ao xulgado, habería que pagar intereses legais de 8,5%. Pero que agora vamos pagar intereses legais do 6,5%. 90.000 euros de interese. Hai outros mecanismos para pagos, para adiantar pagos e ao mesmo tempo para manter unha cousa imprescindible, que é a disciplina orzamentaria, a disciplina nos pagos. A disciplina de saber que no ano que ven imos contar con tanto. Que, polo tanto, se adiantamos pagos a mes de xuño, a mes de xaneiro, que poden facelo, saber que nese ano haberá que axustar o gasto para poder facer as devolucións dese ano. Non pasar a pelota para o ano 2013 ou 2014. Axustar o presuposto. Por lo tanto, nesa situación de axuste, sabendo que teñen vostedes posibilidades de pagar estas facturas, se les interesa, dentro de mes e medio, que isto non afoga nin o Concello, nin os proveedores, nese sentido, o BNG vai votar en contra, porque, en caso contrario, o que estaríamos comprometendo sería a capacidade financeira e a devolución da débeda financeira do Concello para os próximos anos.